O Goberno municipal respondeu á conselleira medioambiental Ángeles Vázquez, que asegurou nunha entrevista que Ence non contamina. De seguido ampliamos. Benvidos a Pontevedras 10. Arranca na cidade unha nova edición da Semana Galega da Filosofía. Unha quincena de relatores de diferentes países encherán o teatro principal para debater arredor da temática das fronteiras. Xa está aquí a 36ª edición da Semana Galega da Filosofía, un evento que reunirá na cidade a 15 relatores de gran prestixio internacional que debaterán sobre o tema das fronteiras. Vemos un pouco así por riba as desgracias do mundo, non? Que hai grandes diferencias, donde en Europa todos queren acercarse a Europa, non? E moitos se quedan mortos polo camiño, e, bueno, é un debate interesante que durante toda unha semana persoeiros e persoas, filósofos de todo o mundo nos achegan a súa forma de entender as cousas e profundizar nas desigualdades sociais que hai no mundo actualmente, e nós estamos orgullosos de que eso se faga todos os anos en Pontevedra, non? A inauguración desta nova edición foi todo un éxito. A encargada de abrir o acto foi a profesora da Universidade de Columbia, Saskia Sassen, que falou sobre a migración en Estados Unidos. En Estados Unidos, bajo el régimen de Trump, es de una brutalidad extraordinaria lo que está pasando. O sea, tenemos cientos y cientos de niños que se han separado de los padres y no logran reconectarlos, porque son demasiados los números. Eso es una monstruosidad, eso es nuevo. Tan mal nunca lo hemos visto en Estados Unidos. Un evento que, sen dúbida, continúa crecendo e que atrae a centos de persoas de todo o mundo para debater e reflexionar sobre as fronteiras e a migración. O Goberno municipal respondeu esta mañá ás declaracións que realizou esta fin de semana a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez nunha entrevista na cadena SER, que asegurou que Ence non contamina na ría de Pontevedra e pediu ao Concello que dese explicación sobre a polución das depuradoras. Raimundo González asegurou esta mañá que este asunto é competencia de Augas de Galicia e mandou unha mensaxe ao presidente da Xunta. Non sei se temos que chamar a cuarto milenio, porque debe ser algo que, non sei, que é un espellismo, non? É dicir, debe ser a contaminación que hai na ría, tanto química como física, como aérea, como de todo tipo, debe ser que a percibimos os pontevedreses e debemos de ter espellismos como nas películas estos que van andando polo desierto, non? É dicir, tal, é dicir, creo que é para tomalos un pouco en serio con estas cuestións, non? O presidente da Xunta debera de reunir a todos os conselleiros e facer un retiro espiritual da orden dos que facía Fraga no seu día, non? É dicir, que os levaba a Las Amos ou a outros sitios e, en todo caso, xuntalos para que non se contradigan entre eles mesmos, porque entonces iso quere dicir que o barco vai indo mal, non? E non está ben pilotado, non está ben tripulado, non? 3 mozos foron identificados pola Policía Nacional tras tirar o valado da ponte do Burgo ao Lérez. Os feitos producíronse na madrugada do domingo, cando un grupo de rapaces tiraron os elementos protectores que separaban a zona de obras do espazo de tránsito peonil ao río. En total tiraron polo menos 9 vallas. O voceiro do goberno local valorou así este suceso. Nos parece de unha irresponsabilidade alta o feito de que se dediquen a tirar ao río vallas que o que están era para protexer os peóns, para que non accedan vehículos, etc. etc. Por tanto, en todo caso, se mirará o que ven no parte da Policía Local e, en todo caso, forzar as sancións que veñan establecidas legalmente, non? O BNG pediu hoxe explicacións á Xunta de Galicia sobre as negociacións que mantivo coa propiedade do antigo asilo de Pontevedra para reconverter o edificio nunha residencia de maiores. O edil de Infraestructuras, César Mosquera, mostrou esta fin de semana o seu desconcerto coa petición que a través dunha carta realizou a conselleira de Política Social ao Concello sobre a cesión dos terreos. Mosquera respondía a esta petición recordando a oferta que fixo a Administración Local fai xa 6 meses sobre a súa intención de colaborar neste proxecto. Sen embargo, o concelleiro non tivo resposta e foi o deputado Luís Bará quen trasladou ao Parlamento galego esta mañá o seu compromiso para construir a nova residencia. Tras estes feitos, aínda non se coñece a data de inicio destas obras e o Partido Nacionalista ve unha clara intención política en vésperas ás eleccións xerais.
Cabe recordar que as 5 parcelas que ofrece o Concello son as da Rúa da Barca, os antigos terreos de Tafisa, Valdecorvos, a unidade 18 entre Joaquín Costa e 12 de novembro e a da Parda. O Camiño Portugués continúa crecendo e durante a Semana Santa situouse no segundo con maior afluencia de peregrinos. Así o anunciou esta mañá o conselleiro de Cultura e Turismo, Román Rodríguez, nunha visita que realizou a Pontevedra e na que percorreu un tramo do traxecto. As expectativas de ocupación hoteleira durante a Semana Santa superáronse en toda Galicia e en algunhas zonas chegouse incluso ao 100%. Nas Rías Baixas estuvemos rondando o 90%, é dicir que tivemos unha ocupación moi importante no sector hoteleiro e iso nos marca unha tendencia, nos fai pensar que daqui ao verán pois o sector turístico vai a continuar con moita forza e vai a continuar sendo un sector económico fundamental para a nosa economía. Unha das maiores sorpresas en canto ao turismo na Semana Santa foi o Camiño Portugués, que conseguiu situarse na segunda ruta con maior afluencia de peregrinos. Esta Semana Santa vimos un notabilísimo incremento dos peregrinos, tanto a nivel xeral, xa dixen a cifra, 14.000 peregrinos, prácticamente un 61% máis co ano anterior e un incremento moi notable do Camiño Portugués que se sitúa no segundo posto con un tercio dos peregrinos aproximadamente e tamén cada vez máis e tamén se percibe en Pontevedra cun porcentaxe de estranxeiros moi importante. Para poñer en valor aínda máis o Camiño Portugués, o conselleiro de Cultura e Turismo percorreu un tramo do traxecto xunto ao candidato á alcaldía de Pontevedra, quen, a pesar do balance turístico positivo, criticou a escasa promoción da Semana Santa na cidade. Quizás echo de menos desde el gobierno local que se potencie, por ejemplo, la Semana Santa, que en Pontevedra es maravillosa y creo que se podría aprovechar, se podrían establecer sinergias y se podría hacer que la Semana Santa de Pontevedra, que es maravillosa, tuviese al menos tanto nivel de conocimiento como otras Semanas Santas de Galicia, porque para mí la de Pontevedra es mucho más bonita y más interesante y creo que no se está explotando desde ese punto de vista. O que está claro é que o turismo na cidade continúa medrando e estes datos son soamente un paso máis para converter a Pontevedra na capital do Camiño Portugués. Goyo Revenga convértese oficialmente no número 1 da candidatura de Cidadáns para as eleccións municipais en Pontevedra. Malia que era unha opción que o partido xa barallaba dende facía unhas semanas, non foi ata hoxe xusto o último día en que se podían rexistrar as listas na Xunta Electoral cando o Grupo Municipal o fixo público. Deste xeito, María Rei, ata agora portavoz de Cidadáns en Pontevedra, pasa a ser a número 2. Goyo Revenga asegurou hoxe que a súa intención é seguir coa mesma ilusión de sempre e que vai a traballar para que a Boa Vila se converta nunha cidade modélica no século XXI. Nas listas as eleccións municipais forman tamén parte do equipo laranxa Marga Soliño, Pablo Sisto Bulín ou José Manuel Betral Cancelas. A activista e candidata do PSOE ás eleccións municipais, Ada Otero, impartiu esta tarde un obradoiro sobre machismo, expresións sexistas e diversidade de xénero. O obxectivo da charla era que o resto dos candidatos socialistas analizasen e se concienciasen da situación sexista que mantén a sociedade. Es una cuestión que o te pones las gafas violetas y te das cuenta o no lo ves. Hasta que alguien te lo dice, empiezas a interiorizarlo y entonces empiezas a localizar y a darte cuenta de lo que acabo de decir, que no es una casualidad, que es una cuestión que sucede por una cuestión de género. Entonces, eso es lo difícil, intentar llegar a esa conciencia de que la persona se dé cuenta de que no es una preferencia, de que no es un gusto, de que no es la persona así, es que ha sido influenciada por las características del sexismo. Os candidatos do Partido Socialista reciclaron os coñecementos en materia de sexismo, igualdade e diversidade de xénero e identificaron as diversas problemáticas que existen neste eido. Ada Otero propuxo unha serie de solucións para diminuir as diferentes situacións que se dan no día a día, como o teito de cristal, o mansplaining, a cultura da violación ou a consideración do feminismo como algo inferior. Cabe destacar que esta foi a primeira charla deste tipo que se realiza no seo dun partido. Ata aquí chegou a actualidade deste luns 22 de abril. Voltamos mañá con máis actualidade. Moitas grazas.